Benvidos a todos e a todas a Cinefilia, un dos festivais de referencia do audiovisual galego e, sen dúbida, o Festival de Cannes. Con Cinefilia fomos ata alí no mes de maio. Paralelamente ao glamuroso certame francés de Cannes, a semana pasada celebrouse o auténtico agroglamour galego de Cannes en Porriño. O Festival de Cannes, dirixido por Alfonso Pato, é unha cita imprescindible do audiovisual dentro e fora de Galicia e que se consolida ano tras ano. Xornadas cheas de cine, música, coloquios e unha multitude de actividades paralelas. Un certame que ten un carácter único e moi especial e involucra por completo os seus 400 habitantes que incluso ofrecen as súas propias casas polas distintas actividades programadas. Este ano estamos moi satisfeitos de todo o que temos en Cannes, non? Ademais de recibirnos casi unha lenda do cinema español como é Julio Meden ou do Premio Pedigrí a Jaione Camborda. Pois vamos a ter, tivemos máis de 100 creadores, non? De cineastas novos, desde menores de 25 anos, a sección ficción, a de non ficción Furacáns, de animación, e despois tamén demos un gran paso no ámbito de meter unha pata un pouco no mundo da industria, coa presentación do Hub Audiovisual da Zona Franca de Vigo, que, con máis de 100 personas profesionais chegados desde todos os puntos de Galicia e que é unha parte moi interesante, o mellor para construir algo de futuro, non? Entón, nese aspecto, estamos moi satisfeitos de como quedou o festival, da súa dimensión social cos veciños e coa comunidade local, a súa dimensión artística de sacar daqui cineastas do futuro, non? E creo que o noso modelo está no camiño correcto e o que buscamos é estar na esencia do que é o festival nos galpóns, nos chimpíns, no encontro que decías antes da industria e, sobre todo, instalado na comunidade local e en conexión sempre coas veciñas e veciños, non? O Festival de Cannes é un espazo onde os directores e as directoras amosan os seus traballos en desenvolvemento, produción, postprodución ou incluso nunha fase moi embrionaria. A que andas e Fillos de Cannes son dous eventos nos que os asistentes poden descubrir en primicia os que serán os grandes éxitos do cinema galego que verán á luz nos próximos meses. O Festival de Cannes fai unha búsqueda consciente na súa programación de ir vendo como maduran os cineastas desde a sección de menores de 25 anos, por exemplo, que creamos hai 4 ou 5 anos. Estamos vendo crecer cineastas, pois non sei, Anxo González, que está na categoría de curtas este ano, Manu Sacoga, que debuta coa súa primeira animación, partiron de aí, de menores de 25, incluso foron premiados. Entonces vemos esa evolución, como van subindo, e o público que ven fiel aquí a Cannes vai vendo o seu progreso. Logo pasan ao seguinte peldaño, que é empezar co seu filme, non? Estamos cerca, vais a facer agora aquí a sección Fillos de Cannes, a que andas, que é de primeiros guións e proxectos en construción desde o guión, e pola tarde Fillos de Cannes, que é primeiras imaxes de películas que moitos dos que vamos poñer pasaron por aquí como curtometraxistas. Estiven vendo, sí, precisamente a actividade a que andas, e a verdade é que os proxectos galegos están pintando, siguen pintando moi ben, xa sabemos, agora xa non sorprenden a ninguén, xa sabemos cal é o potencial. Tivemos aí algún exemplo de series, pero sí que me quedei sobre todo cos dous últimos proxectos, o de Eire Cid, os Reis Imaginarios, donde a verdade falan sobre a masculinidade dende unha óptica pois que non é habitual, non é a dos cineastas, sino dende unha óptica máis femenina, e igual dende unha óptica incluso queer. O outro proxecto que tamén me pareceu moi interesante foi o de Porto Alegre, de Álvaro Gago, que sería o seu segundo proxecto de longametraxe, e a verdade é que pinta moi ben. Polo que puidemos entender na presentación, parece que temos un Álvaro Gago diferente, hai aquí unha evolución cara a outro lado,
porque despois de Matria, que era un filme moi intenso, dende a dificultade, case a supervivencia, non? Pois aquí vemos como un Álvaro Gago máis comedido, máis buscando nos seus recordos, máis dende un punto de vista, pois, dende a felicidade, que, como el contaba tamén, ben derivada, pois, dese sentir seu actual de ser pai, non? E de que quería tamén algo que apelase un pouquiño máis ao sensible e ao recordo. Eses recordos, pois, precisamente, del nas costas de Lugo. Algúns dos que participaron na Que Andas e Fillos de Cans faláronnos en exclusiva sobre os seus futuros proxectos. Hoxe vimos a Que Andas, que é un apartado do festival, a presentar a nosa ópera prima, que é unha longametraxe de ficción titulada Os Reis Imaginarios. É unha peli moi punky, moi urbana, que conta a historia dun rapaz dun barrio obreiro de Vigo que o que lle morre o seu mellor amigo nun accidente de tráfico e que precisa pois superar ese duelo, pero non é capaz pola súa masculinidade, é unha peli sobre a masculinidade. Hoxe estamos en Cans na sección A Que Andas, presentando un pouco un proxecto que temos en desenvolvemento, que temos moito cariño e que agardamos que en algún futuro non moi lonxano poidamos chegar a producir, que é unha serie baseada inspirada en feitos reais, e inspirada nun equipo de fútbol feminino que o petou e que gañou moito e gañou todo a inicios dos anos 80, un equipo que se chamaba Carbo Club de Fútbol, un equipo que naceu nun colexio dun barrio obreiro dos Mallos en Coruña, no colexio Carbo, e que tivo unha historia fascinante, unha historia que atopei, bueno, un pouco por casualidade, como esas historias das mulleres de sempre, non? Silenciadas, nas que as descubres e dices, pero como é posible que vivindo eu aquí a dúas rúas non soubera desto, non? Entón empecé a indagar, a falar coas xogadoras, a coller arquivo, a falar co entrenador que lamentablemente faleceu o ano pasado, e a descubrir a historia das Carbo, e a partir de aí empezamos a desenvolver o proxecto, presentámonos axudas de desenvolvemento da Gadi que recibimos a axuda, pero dímonos conta que era unha historia bastante potente como para, o sea, non daba para unha peli, era unha serie, non? Entón cambiamos un pouco o plan, introducimos no proxecto a Lidia Fraga guionista, empezamos a ir a labs de desenvolvemento de series, empezamos a desenvolver este proxecto como serie. Temos varios proxectos en Cósmica, agardamos este inverno rodar a primeira película, a ópera prima de Lucía Estévez, que é no que estamos agora máis inmersas nesta preproducción desta longametraxe primeira de Lucía que producimos en De Cósmica en coproducción con Capitán Araña, pero na que levamos tempo desenvolvendo e queremos xa que Lucía rode a súa primeira película. O Premio Pedigree 2024, a actriz María Vázquez tamén falounos da longametraxe O Pesadelo das Vacas, de Rafa de los Arcos, que se acaba de rodar na comarca de Lalín, e que a actriz protagoniza xunto con Diego Anido e Antía Vidal. Son María Vázquez, son actriz, estamos aquí en Cans e nada, este ano veño a presentar as primeiras imaxes dunha peli que rodei en novembro con Rafael de los Arcos, que se chama O Pesadelo das Vacas, e que teño moita gana, eu tampouco vi ningunha imaxe, así que estou como moi emocionada, e veño ademais directa dunha rodaxe en Santiago con Pedro Díaz, que se chama Serenade, un deus que non baila, así que moi contenta, un ano prolífico. A rodaxe do Pesadelo das Vacas de Rafa de los Arcos foi en Lalín e foi unha rodaxe bastante intensa porque a temática tamén é unha temática dura, tampouco quero facer moito spoiler, pero sí que podería dicir que o que me interesou da película é que o personaxe é unha víctima, pero a vez non é unha víctima ao uso, non? Que moitas veces como que se idealizan as víctimas, é unha víctima que ten moitas aristas e pareceume moi interesante, non? Porque non por non ser o correcta que debes deixas de ser unha víctima, non? Outro apartado do festival, Oficios Invisíveis, achegou as mulleres profesionais emerxentes do audiovisual galego para explicar traballos esenciais, pero poucos visibles dentro da industria. Este ano, a montadora Laura Piñeiro achegounos ao oficio da montaxe. Eu hoxe chegueime aquí, a Cans, para participar nunha actividade que se chama Oficios Invisibles, para falar un pouco deso, do meu oficio, que é montadora, na montaxe, e explicarlle un pouco aos rapaces e a xente que quería ver esta actividade aberta, de en que consiste o meu traballo. Traballo bastante en
en proxectos bastante diferentes e en diferentes postos. Traballo moito dentro da axudantía de montaxe a montaxe. Onte proxectouse aquí unha película que comentei con Diana Toucedo, As liñas descontinuas. Tamén vaise proxectar aquí unha curta, Escala 1.50.000, de Ángel Soances, que tamén montamos, e que agora por fin se ten aquí a súa estrea. Logo, pois tamén en diferentes curtas, fixe unha axudantía dunha longa, estamos aí pechando para montar unha longa documental experimental. Bueno, hai cousiñas aí pasando. Outra actividade paralela de Cans foi o Café Dromedario con Crea, este ano moderado por Iria Sobrado. Eu viñen aquí a facer o Café con Crea, que é unha colaboración que temos de Crea co Festival de Cans dende hai un montón de anos xa. E entón, ademais de tomar un café dromedario, que está moi ben, estivemos conversando este ano, pois mira, era unha conversa con Paulo Carneiro e Andrea Busman. Ele é un director portugués e ela é unha directora canadense, máis relacionados co documental, pero bueno, un pouco un híbrido entre a ficción e o documental, e estivemos falando de un pouco de como buscar esa cofinanciación internacional, porque ela traballa moito con Canadá, México e el con Portugal, Latinoamérica. E, bueno, a conversa comezou un pouco aí, alrededor da búsqueda de financiación internacional. Estivo moi interesante porque ao final o que se transmitiu, non, a través desta conversa é que para facer cine, obvio que fai falta diñeiro, pero que fai falta tamén moitas veces son ganas e ter o pulso ese que che nace para poñerte detrás da cámara e poñerte a filmar, non? E despois buscamos a maneira de atopar diñeiro debaixo das pedras, non? Pero bueno, houve algo aí como moi bonito, e tamén o documental tamén permite unha outra maneira de filmar, non? Que non tanto a ficción, menos ríxida, menos xerárquica tal vez, e iso tamén agora despois de arrancar un proxecto é máis libre de algunha forma, de maneira que cando logo consigues esa outra financiación podes sumar o proxecto, pero sen desvirtualo demasiado e sen ter que facer moitas renuncias, non? Esta edición número 23 do festival inaugurouse coa proxección de La Buena Hija, a primeira longa metraxe de Julia de Paz. A ti? Me flipa. Mentres o premio Pedigree 2026 recaeu na cineasta Jaione Camborda. No palmarés das seccións competitivas destacou a curtametraxe María Rita de Juan Barbazán, que se alzou co premio a mellor curtametraxe de ficción, mellor dirección de fotografía e co premio do xurado dos veciños. O premio da sección Furacáns foi para a curtametraxe Escala 1.50.000 de Ángel Soances, mentre O Corpo de Cristo de Bea Lema recibiu o premio a mellor animación. Creo que é un bo punto onde encontrarnos todas, que é moi familiar, que está moi ligado á veciñanza tamén e tal. É un sitio guai onde pasar un rato. Pareceme un festival que é diferencial, peculiar, que integra os veciños, moi divertido tamén, e penso que ás veces tamén está ben divertirse, sabes? Hai que traballar, hai que falar das pelis, hai que falar das curtas, hai que falar das cousas que facemos, pero tamén está guai atoparse coa xente, cos amigos e divertirse un pouco. Entón creo que a una esas dúas cousas que ás veces son falta, así que para mí Cans é como estar na casa.
O Festival de Cannes representa sobre todo unha oportunidade de encontro. Ao final aquí vimos moitos profesionais, é unha reunión de todos, onde podemos tamén falar de moitos temas e sobre todo no meu caso en concreto, cando se estrea unha das pezas que eu monto, pois tamén unha posibilidade de coñecer o equipo que participou, de poñernos en común, de disfrutar tamén dese ritual de encontro. Para min, un plus que ten este festival é estar afastado do modelo de circo mediático que predomina dentro do mundo do cine. Aquí podemos estar todo o mundo tranquilamente, de igual a igual, non? Falando, bueno, algo moito máis... Nun ambiente máis distendido, non? Sí, máis como familiar. Menos espiradete. Eso. Dende a última vez que viñen, que xa foi hai tempo, mantense a esencia do festival, non? Que é algo moi bonito, como aquí é un gusto estar aquí simplemente polo feito de estar, non? Pero tamén vexo que o festival vai medrando cada vez máis, obvio, non? En resposta e en medios. Bueno, penso que é un sitio referente, non? Para os cineastas e as cineastas galegos e non só as galegas, vaya. Representa como os valores que para min son da cultura, non? Que a cultura ten que ser de todo mundo, para todo mundo e con todo mundo, e aquí é como que se cumple todo, non? Moitas veces o cine, por desgraza, é como elitista, non? E que se fai de élites para élites, e aquí se demostra que a veciñanza conta, que o rural conta, que as minorías contan, que a nosa lingua conta, entón que me parece que hai que apoialo moitísimo máis aínda tamén dende as institucións, porque isto é unha xoia que non ten case ningún lugar. O Festival de Cannes busca un diálogo coas institucións que sexa que haxa unha discriminación positiva e algún tipo de incentivo diferente para os festivais que teñen lugar en zonas rurais, non? Por que motivo? Porque nós pensamos que non é o mesmo facer unha aportación, unha concurrencia de festivais para un festival en zona urbana, é dicir, que se hai 30.000 euros para ese festival, non é o mesmo que 30.000 que lle den aquí un festival rural. Por que? Porque un festival na zona urbana ten un cine, ten a corriente, ten o baño, ten o guardia de seguridade, e iso aquí hai que construílo todo desde cero. Está descoitando un ruído que é desbrozar, non? Aquí hai que desbrozar e limpiar todo desde cero para construir unha carpa, para poñer as salas a punto. Entón, todo eso é un esforzo descomunal en un sitio onde non hai nada, e nós temos un presuposto, digamos, máis elevado que calquer outro festival, pero todo ese presuposto vai a poñer a infraestructura en pé pola complexidade do contexto rural, que é donde reivindicamos esa discriminación positiva, non? Longa vida ao Festival de Cannes e a por moitas máis primaveras de agroglamour e chimpíns. E agora volvemos a ver unha entrevista que fixemos ao director da película documental Rapa, Alejandro Enríquez. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o gran prazer de ter connosco o cineasta, produtor, guionista Alejandro Enríquez. Que tal? Benvido a Cinefilia. Hola, que tal? Estás en plena distribución dunha película documental, Rapa, Xente ao Monte. Estiveches tamén hai pouco presentándola aquí no Festival de Cine de Ourense. A película pode verse en Movistar Plus tamén. Que tal está sendo a resposta do público sobre o filme ata agora? Pois a verdade é que a xente está respondendo ben, non sei, pero así, cando estás en salas de cine, despois faz coloquios e tal, a xente participa, sabe, esas cousas que bueno, ahora, alguén ten alguna pregunta, ese momento aí de tensión, de a ver se a xente fala ou non fala, e normalmente a xente fala bastante, pregunta, que ten curiosidade, o sea, eso debe ser que máis ou menos funciona. É unha película documental, decía, chamase Rapa, Xente ao Monte, fala dunha das celebraciones agora mesmo máis coñecidas e sobre todo tamén no cine, a Rapa das Bestas de Sabucedo, neste caso, unha festa que reúne cada ano máis de 15.000 persoas, pero o que faz ti non é só celebrar a festa, o día da festa, digamos, en sí mismo. Ti os que faz é un traballo de investigación moi profundo, moi participado, que durou tamén distintos anos para chegar a esta obra.
Si, a verdade é que eu levaba anos indo a Sabucedo, bueno, empecé así, creo que empecé no 2011, e a peli arrancou, a primeira idea de facer a peli foi en 2018, eu xa levaba 7 anos indo, non? Iba no inverno, sabes, era un pouco contar o que a xente non contaba, porque en Ferrol todo o mundo conta a parte xa do curro, o primeiro fin de semana do suyo, que cando é a rapa de Sabucedo, pero para min a maxia estaba no que pasaba o resto do ano. Sabes, nesas cousas de que estás no inverno, está chovendo, hai que vir a botar unha man porque pasa calquera cousa coas bestas, entón vas para ali, entón esa cousa de estar como pegado á terra, ese triángulo entre a terra, a presencia humana dos vecinos ali e a vida salvaxe coas bestas, ese triángulo pareceme moi bonito e eu encheime a iso e de repente hai que facemos un documental e vin que ninguén cantaba isto. Porque se todo o mundo ven a contar o mesmo tal, poden vir 2 semanas antes, pero vamos, ninguén contaba esa cousa de identidade colectiva, digamos, con esas 3 patas. Entón, pues, vou ter que facer eu, porque ninguén nos está a contar. E entón, boteme para diante. Pues sí, é verdade que transmítese moi ben ese sentido de colectividade nesta película. Ademais, bueno, eu vexo dende un punto de vista meu, no, tamén, pero eu creo que a película ten como 2 vertintes importantes a nivel de punto de vista, no, como un punto de vista máis quizáis dende lonxe, no, por esos planos de drones que se ven, sobre todo ao principio, no, pero tamén ao longo da película, no, como un intento de mirar esa celebración en xeral toda la comunidade, no? Con moito respeto, no? Con intentar de mirarla de forma quizás non digo fría, pero seguramente concreta, no? E por outro lado tamén hai outra mirada na película que está moi presente, que é a mirada participada, a donde entras verdadeiramente, no curro e se ven las caras, as emocións da xente, non só durante a festa, pero durante todo o ano, no? Sí, aí digamos que o traballo coa cámara era había que decir, o que máis ou menos decidimos foi, por un lado, ter esa mirada como de cousa máis de encuadres, buscando como certa estilización, no, por usar a cámara casi como un ollo, o sea, esa cosa que posa a cámara, intentar ser o máis neutro, isto que está pasando, ¿no? Eso estaba ben, sobre todo para marcar o comezo do ano, o comezo da película, que cando máis pasa, porque cando o tempo, sabes, o tempo en inverno nunha aldea na que viven canta persoas, como contas esa parte, como transmites esa parte de sensación, non? Pensei que eso con planos fixos, vendo a xente como fai, que era como se move, como vive, que era unha parte, pero claro, despois a rapa, o monte, ir a collas bestas ao monte, ten unha parte tamén de acción. Entón, nesa parte de acción sí que estás, claro, en acción non te metes dentro, estás na acción, é un pouco a mezcla entre, son os 2 tempos da aldea, en realidade, o tempo de cando non pasa nada e o tempo cando pasa todo. Pero a verdade é que cando, non é que quero destripar moito a película, pero sí que é verdade que cando cara ao final, así dicimos así, cando ves las caras da xente, dos nenos, no? Que transmiten esas emocións tan puras, no? Tan auténticas, tan sinceras, transmítense esa emoción al espectador e sobre todo esa emoción tamén va cargada do que ti viches antes, no? Como espectador, é dicir, toda esa parte previa, no? Esa parte de silencio, esa parte máis de frío, de inverno, no? É como que ten un peso diferente. Sí, bueno, supoño que esa parte tamén de dar esa sensación de estar preto da xente, e tamén porque, a ver, a min xa me conocían ali, con lo cual, digamos, era como, bueno, non sei, está Alejandro coas súas cousas, deixo estar aí, e podía traballar moi ben, porque era casi invisible para eles, porque non era algo externo que de repente acaba de chegar. Por un lado, por iso, e de outra banda, porque tamén eles están bastante afeitos ás cámaras. Sabes, supoño que aquí, bueno, todo o mundo máis ou menos tímido cunha cámara, eles, ese grado de timidez, teñen bastante menos que a media, non? Sí, sí. Entón, esa mezcla de todas as cousas é como alguna proxección, alguén decía, pero como faz para parece que non hai dispositivo, non? Que parece que estás ali, conseguir esa cousa que estás ali, que o dispositivo non se ve. Pois estando moito tempo antes, aterrizando moito tempo antes, tendo moita confianza con eles. Sí, porque claro, como decías, ti viviches prácticamente aí tempo, non? Tamén. Sí, despois, claro, na época da rodaxe, e na época, claro, porque pidionos o COVID polo medio, con o cual eu arranquei en 2018 con desenvolvemento, pero tivemos que parar. Entonces, en desenvolvemento estiven aí, pois, vivindo
alguna temporada, claro, entonces ya estás ali, pero tens que parar, e cando volves outra vez, sabes, para tamén é como que, bueno, este hombre leva aquí coa cámara non sei canto tempo xa, entón non é cousa dun mes, non? E gravar o momento exacto do sacar o final, no? Cando están aí cortando así o crime. Es que no curro. Eso, o momento do curro. Como é gravar eso? É dicir, non sentiste medo en algún momento? A ventaxa, como sempre, é casi a resposta ven polo mesmo sitio. Claro, eu estive ali por de veces no curro, entón, hubo un ano, por exemplo, que era, bueno, este ano quero aprender a moverme, entonces vou a ver se vou para ali. Entonces chegaba ali, ahora quero ir para lá. Entón, era esa cousa para aprenderme a mover dentro do curro. Eu. Despois, outro ano, fun con unha cámara tamén para ter imaxes esas, pues, para buscar financiamento, non? Entonces, para transmitir un pouco iso. Entón, xa tiña certa experiencia. Despois, claro, no curro non estive eu só, claro. No curro, inda que eu son casi como Dalí, ou sea, me tantan como se fose Dalí, depois son mega estrictos cos tempos para rodarse, entón, claro, ven xente de todo o mundo, uns fotógrafos, entón ti tes dante o teu tempo. Non sei, pues, o que sexa, porque nunca te metes dentro e me olvido, non? E despois tes que sair e ven outro. Entón ti tes ese tempo, e non me enchufaron e me deron máis tempo, non? Entón, somos respetuosos con todo o mundo en ese sentido. Entón, claro, a maior tes 10 minutos agora e 10 minutos a este nivel de acción. Claro, entón íbamos 3 equipos. Entón non son só imaxes miñas, son imaxes de todo o equipo. E para mí o que ten valor é o resto do equipo que se meteu e non teño tanta experiencia. Pero menos un operador que sí, que había traballado con Sorogoyen cando fixo no curro, el estaba ali, pero outros que non. Eso sí que ten mérito. O meu, máis ou menos, xa estaba aprendido. Falamos ao principio da distribución da película, que se pudo ver, por exemplo, aquí hai pouco no Ourense Film Festival, pero a película ten como versións diferentes, a de Movistar, unha versión diferente a da plataforma, e estás tamén como de xira en Estados Unidos, non? Contanos un pouco. Sí, a ver, a peli de cine son case 2 horas, despois para a televisión, pois moitas veces hai moi poucos eslos de 2 horas, con o cual é bastante común facer unha peza para a televisión. Entón, a peza de televisión é de 1 hora, digamos que se centra en 2 personaxes, a peli de cine máis coral, máis fecha toda a comunidade. Nos quedamos na de cine, na de televisión con 2 personaxes, que se ven en Movistar e que se ven na galega tamén. E despois fixen unha pequena versión con pequenos cambios para Estados Unidos, porque vendín a PBS, a Televisión Pública de Estados Unidos, e estou facendo tamén proxeccións con asociacións de proteccións de razas de cabalos de ali. Entón, bueno, vendo un pouco esa cousa de ir directamente ao target, a ver que pasa, un pouco tamén tendo con eles, que o terei dentro de 10 días, unha charla con eles despois online, e ver que pensa a xente dali, ¿no? Que teño bastante curiosidade de saber que poden pensar, ¿no? Sobre a rapa, é moi importante, moi interesante, ¿no? Tamén. Sí. Tamén me gustaría saber que opinas, porque decía tamén sempre ao principio que bueno, é unha celebración, é un evento a rapa do que se está, que é moi de moda, casi parece, no cinema galego, non só, no? Falo de películas como Trote, de Xacio Baño, que está ambientada, tamén ten un trasfondo un pouco, no, así simbólico, do que é a rapa, películas Bestas de Sorogoyen, a curtametraxe que fixo tamén Jaione Camborda sobre a rapa, no? Aí claramente hai un sentido simbólico diferente, no? É un documental que fixeches ti moi diferente, no? Pero a serie Rapa tamén, de Portocabo, no? Pero que pensas tú de ese tipo de enfoque? Hai algún traballo en especial que che gustou destos ou non? A mí Sorogoyen me parece un pedazo de director como la Catedral de Santiago, o sea, me parece un tío moi brillante, e a peli gustoume, pero en realidade de todo o que dis, ninguén conta rapa, o sea, utilizan o nome da rapa, utilizan a pegatina da rapa, pero a simboloxía da rapa, pero en realidade ninguén conta rapa, ninguna das pelis usan cada unha dun seu xeito, pero ninguén conta rapa, digamos, contan a súa historia e collen un elemento da rapa e o meten na súa historia, cada un o seu xeito. E que crees que lo que contou mellor de algúns elementos aí que hai que vixeches reflexado? Home, mellor para min o das Bestas, porque ao final sí que hai
da que esa ten as secuencias só de apertura, esa a tensión da peli ten que ver bastante coa enerxía que pode haber ali. Sabes? Entón é a un nivel moito máis simbólico ou a nivel de enerxía que máis se parece. Pues moitísimas grazas por estar aquí hoxe connosco. Xa sabes que cando queres contarnos novidades, eso, sempre temos a porta aberta para contarlas aquí en Cinefilia. Pois moitas grazas. Graciñas. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven. Feliz verán e buone visioni!